Imos coa información deportiva. Boiro acolle este sábado o Campeonato Galego Infantil de Voleibol masculino. O Gealsa Voleibol xogarase a presenza na final ante o Club Deportivo Corbis. Unha temporada máis a base do voleibol comarcal e galego mira cara a Boiro. A Cachada será a sede do Campeonato de Galicia Infantil Masculino de Voleibol, que se desenvolverá este sábado día 11, en o que o conxunto local, o Gealsa Voleibol, xogarase o título autonómico. Es un día muy completo, empezará a las 10 de la mañana con la primera semifinal entre los locales, el Gealsa Boiro y el Club Deportivo Corbis, y a las 12 tendremos el Club Ciudad de la Coruña contra el Aldebarán San Sadurniño. Entonces tenemos las semifinales por la mañana, por la tarde a las 4:30 será el tercer y cuarto puesto y a las 6:30 será la final. O representante da Federación Galega de Voleibol agradeceu a roupo do Concello de Boiro na organización deste campeonato autonómico. También dar las gracias al club local, que a la vista está los resultados que tiene, pues tanto en las máximas competiciones como en la base. Estamos viendo el desempeño que está haciendo en Superliga Masculina 2, que la verdad es que está haciendo una temporada genial. Y después estamos viendo pues hasta dónde está llegando con la base. Aquí tenemos un ejemplo con las finales deste fin de semana del campeonato infantil. Esta competición reflicte a aposta que fai o Boiro Voleibol pola súa base polos seus xogadores máis novos que serán o futuro do club. O clube que busca é crear esta base, estes valores, e que os nenos vayan aprendendo non só a competir, sino a convivir e a que a vida pois non só é pasalo ben, tamén pasalo ben, pero necesitan un esforzo. E iso que lle está enseñando adestradores como Chicho e os do club de vólei a que teñen que esforzarse para conseguir obxectivos. E un deles pois, é participar este fin de semana aquí en Boiro nas finais do Campeonato Galego. Parabéns ao equipo. Gealsa reafirma o seu apoio polo voleibol boirense e a directora de Relacións Institucionais da firma, Margarita Hermo, destacou a importancia de que os máis mozos medren coñecendo os valores que achega esta disciplina. Agradecer á Federación que un ano máis podamos ter unha final, un torneo desta envergadura no noso pobo, porque virán nenos e nenas de toda Galicia a competir. A todos lle deseamos moita sorte, pero nos queremos que gane o Gealsa Boiro, para que nos vamos a engañar. E ao final tamén é unha forma de que os máis pequenos e non tan pequenos vexan que temos canteira, que o deporte sigue funcionando neste concello. O Clube de Voleibol Boiro ten máis de 100 nenos e nenas practicando voleibol e iso, ao final, redunda en que teñamos unha sociedade máis sana e unha sociedade mellor preparada para encarar un futuro mellor para todos. A miña noraboa tamén á directiva e a todo o equipo técnico do Clube de Voleibol, tamén aos xogadores do Rotogal, pola magnífica labor que están desenvolvendo este ano e, por suposto, tamén felicitar ao Concello polo apoio que está dando ao deporte. Un dos xogadores que pasou por este campeonato foi Jaime Arjones, exxogador do Boiro Voleibol en todas as súas categorías que hoxe en día forma parte da selección nacional. Sempre é un placer estar aquí, como dixo Marga, gústame sempre volver ás miñas raíces, ao final o Boiro Voleibol sempre será o meu club, xa sexa xogando internacionalmente ou en España, sempre volverei ao Boiro Voleibol moi contento. Tamén dar as gracias ao Concello e á Federación por poder organizar un torneo que tantos vivín eu cando era xoven. Ao final, para os nenos é moi importante poder xogar un torneo aquí na casa, dá moita ilusión, e ao final é unha experiencia moi enriquecedora para eles. Eu tive unha oportunidade, como xa dixen, de xogar moitos aquí, noutros concellos de Galicia, e vale moito para os nenos para poder seguir crecendo, tanto como xogador como persoa. O Concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, destacou a trayectoria de Arjones e o camiño que aínda lle queda por percorrer no voleibol e fixo fincapé na aposta do Concello do club por impulsar o voleibol no municipio. Darlle as gracias ás empresas que apoian o noso deporte, en este caso Gealsa aquí presente, como sempre, a máxima representante deste clube, sobre todo do clube a nivel base, non? Das categorías inferiores. Categorías inferiores das que vamos a celebrar este vindeiro sábado o Campeonato Galego, por eso estamos aquí presentando este acto, Campeonato Galego de Infantil, onde están os mellores 4 equipos de Galicia,
e un deles vai a participar, pues, o que quede campeón, evidentemente, vai a participar no Campeonato de España. Así que, por suposto, desexarlle moitísima sorte ao noso equipo de aquí de Boiro, pero, bueno, eu creo que xa ganaron, non? Porque estar entre os 4 mellores equipos desta categoría infantil, pois xa di todo do gran traballo que se está facendo na canteira desde este clube. Este sábado, o voleibol tomará o protagonismo en Boiro e coñecerase o campeón galego da categoría infantil masculina.